Sabes que é grindar? E farmar? Pois veña, aí vai o Dicionario Gamer coa colaboración de .gal. Grindar, do inglés to grind, sería un termo referido para a execución de tarefas repetitivas para obter algunha vantaxe nun xogo, xeralmente de rol, como subir niveis de experiencia ou conseguir algún obxecto máis especial, coa finalidade de non quedar atascado en algún punto futuro do xogo e facer o progreso máis doado. Xeralmente isto pasa por enfrontarnos a enemigos asequibles repetidamente ou derrotando a algún inimigo moi por riba do noso nivel con algunha estrategia especial. En algúns casos, os xogadores buscarán automatizar este proceso con aplicacións, bots ou, sí, ás veces con deixar un zapato nun botón pode valer. Cun significado semellante, farmar, do inglés to farm, pode referirse tamén a apañar estes puntos ou distintos obxectos, aínda que pode derivar noutro tipo de cultivo máis moralmente reprobable, o de granxear obxectos de gran valor dentro dun xogo en liña para logo intercambiarlos por diñeiro real con outros xogadores. Pero ollo que isto contravén as normas da meirande parte de xogos, así que cuidado que non veña Nintendo a quitarvos os veciños do Animal Crossing.